Despois de case un ano e medio de andaina desde a nosa fundación, chegamos ao noso primeiro congreso. Este símbolo político chamado Convergencia 21 ten cada vez mellor pinta e todo comeza a indicar que vai producir unha fermosa e vizosa flor, un gran partido político galego, que naceu para representar a maioría das nosas sociedades, sen distinción de ocupación, lingua, raza ou sexo. Esa maioría consentidiño, esa maioría tranquila e positiva que ata este momento foi prisioneira por falta de alternativas dunhas organizacións políticas cuxo bagaxe nos últimos 30 anos consiste en ter dificultado de forma consciente ou inconsciente o desenvolvimento das nosas potencialidades colectivas e individuais. O noso objetivo é contribuir a colocar a Galicia no século XXI na vanguarda do desenvolvimento e benestar, convertir Galicia no país das oportunidades para os emprendedores e os traballadores, e non para os listillos que nos parasitan e son os que máis progresan nesta Galicia do PP, PSOE e BNG. Homologar ao noso país en todos os terrenos dos países máis avanzados de Europa Occidental e do mundo. E para isto creemos que o único camiño é o mesmo que eles percorreron con éxito probado: o aprofundamento e perfeccionamento da democracia liberal. Non somos partidarios de experimentos con gasosa, e moito menos de imitar modelos totalitarios. Os nosos referentes positivos son Holanda, o Reino Unido, Canadá, Xapón, Australia, Suecia, Alemanha ou Irlanda. E lamentamos que haxa que non lle importa deixar a Galicia en ridículo dicindo que os seus referentes son países onde se persiga a xente polas súas ideas ou mesmo se lapida a mulleres. Algúns proxectos políticos son tan arcaicos que se din defensores das mulleres ao mesmo tempo que defenden modelos de países onde estas son lapidadas. Efectivamente, amigos, é imprescindible profundizar na democracia liberal, a de todos os países occidentais avanzados. Non gostamos da democracia orgánica, que era como Franco lle chamaba ao seu sistema, nen a democracia popular, que como algúns comunistas lle chaman ao seu. Danos unha idea do necesarios que somos para Galicia o feito de que ningún dos tres partidos do Parlamento galego condenen sen paliativos a todas as dictaduras. Nós témolo claro, condenamos o franquismo e o pinochismo, por exemplo, como tamén fai a esquerda. Pero ademais criticamos o castrismo ou a Corea do Norte ou a derivas dictatoriais como a de Venezuela, como fai a dereita. Pero nós, a diferencia da dereita e da esquerda, condenamos a todas elas. Non somos os primeiros que metemos a todos eles no mesmo saco como inimigos da democracia e da liberdade. A democracia española está sumida nun alarmante proceso de deterioro. Segundo diversos organismos e ONGs de reconhecido prestigio, España está ubicada no posto 46º do mundo en liberdade de prensa, 52º do mundo en independencia judicial, 36º do mundo no ranking de corrupción, no posto 42º en competitividade, en fin, un panorama que nos sitúa a cola de Europa, incluindo a Europa do Oeste, e ao nivel de algúns países sudamericanos. Estes son os logros do PSOE, partido que leva gobernando o Estado nos últimos 20 dos últimos 28 anos, e que é, por lo tanto, o principal responsable, xunto co Partido Popular, das graves fallas da arquitectura institucional do Estado. Nós, ademais, creemos en Galicia como célula de universalidade, e creemos en Galicia como un país europeo. Aspiramos a unha crecente integración europea para que o noso continente poida manter o seu peso no mundo cuxo epicentro está se desplazando do Atlántico ao Pacífico. Só a Europa unida conseguirá manter o seu peso no século XXI frente a Norteamérica e Asia. A defensa internacional dos valores democráticos, da liberdade e dos dereitos humanos requiere unha Europa forte e como galegos debemos estar dispostos a apostar forte por iso. A concreción que defendemos para isto é a constitución dunha Unión Federal Europea, a que Galicia este directamente federada como un dos seus estados membros de pleno dereito. Desde o 2002 estou completamente convencido de que Galicia precisa unha organización política para os que queremos traballar para que o galeguismo político sexa mayoritario e poida competir eficazmente co PP e o PSOE, logrando así que o poder institucional do que neste momento goce o noso país sexa exercido cun único norte, o dos intereses colectivos de Galicia, o que sen dúbida tamén redundaría, a través dun marco favorable á acción humana, nun beneficio para as legítimas aspiracións individuais de todos e cada un dos cidadáns deste pequeno gran país. Que ninguén dubide de que será necesaria a paciencia de Santo Xo e un esforzo sostido durante moitos anos sen cometer prácticamente erros para que un proxecto serio, plural e de amplo espectro no galeguismo este competindo en pé de igualdade co PP e o PSOE. En este sentido, ter o longo percorrido político que só a xuventude fornece é imprescindible para non cometer os graves erros aos que sempre levan as urxencias dos que precisan resultados
a curto prazo. As presas nunca poderán primar sobre as cousas ben feitas, e precisanse bastantes anos de ir conseguindo implantación en todos e cada un dos cantos de Galicia, porque sabemos os resultados dos amigos dos atalhos. Creo tamén que Converxencia 21 é a resposta política que este país precisa á dobre crise que padecemos. Por un lado, unha fortísima crise económica que foi causada fundamentalmente por unha burbulla crediticia. Convén que alguén diga que a orixe da crise estivo nos erros do regulador, nos erros do Banco Central Europeo e da Reserva Federal Americana. Como o diñeiro estaba demasiado barato, nen algunhas entidades financeiras, nen algúns cidadáns foron responsables e tomaron prestado moito máis diñeiro do que sería razoable, o que foi cebando e inflando a burbulla ata que estalou. No caso español, PP e PSOE compartían este modelo. Lembremos o España va bien e Aznar, España iba ben porque a burbulla inmobiliaria se comezaba a cebar. E lembremos afirmacións de Álvarez Cascos ou os señor Soles do Partido Socialista dicindo que os españoles eran ricos e podían pagar os prezos da vivenda. Traballaron para inflar ainda máis esta burbulla con comentarios irresponsables e con decisións claramente erradas de política fiscal. Temos que ser honestos cos cidadáns. Agora non hai fórmulas máxicas para sair da crise, pero son varias as reformas estruturais que teñen que ser entendidas. Hai que apostar moi forte pola educación. O país precisa fortes investimentos públicos e privados en educación. É a única forma de aumentar a productividade. E a productividade é a única forma de crear aumentos sostibles de riqueza. Algo que algúns esquecen constantemente no seu discurso. Hai que crear riqueza. E despois, para poder decidir se se reparte ou non se reparte. Se non hai riqueza, é moi difícil repartir ou só repartiríamos a miseria, como en Cuba. E cando falo de austeridade, non falo do despilfarro de dinheiro público do bipartito, nen da austeridade meramente propagandística de Núñez Feijóo. Por outro lado, temos, ademais de crise económica, a crise Feijóo. Temos un presidente de macrodiputación na Xunta. Un presidente que non gosta do galego, pero que tampouco sabe falar inglés. A verdade é que neste país, políticamente, vamos de drama en drama. Dun bigoberno desparcerrador e descoordenado, pasamos un goberno unificado e perfectamente coordenado en todo o que se refira á destrucción de todo o que chegue de lonxe a galeguidade. A estrategia do Partido Popular parece cada vez máis clara e difícil de discutir. Están empeñados en que a nosa lingua perda espazos sin importarles un pouco nem moito a liberdade que hipócritamente din defender. Que na política lingüística do bipartito non crese nin o bipartito, por iso nin a explicou nin a defendeu, o que xustifica a brutal regresión, o que non xustifica a brutal regresión e agresión do PP contra a nosa lingua. Pero que ninguén pense que é só a lingua, porque non é o único elemento dentro da estrategia conservadora cuxo objetivo é regionalizar e descapinar a nosa personalidade ata que non pasemos de ser un territorio con mesmo peso e personalidade que Murcia. A inclusión, a iniciativa do Partido Popular de Castela e León na Eurorexión Galicia Norte de Portugal é un auténtico despropósito que perxudica a Galicia en varios aspectos, os intereses comuns, o lingüístico, etc. Cando a cidade extensa de Ferrol a Lisboa, como observou inteligentemente o noso blogueiro Converxente, é a novena megarrexión máis poboada de Europa. Isto levanos a decatarnos que o noso interese está nas relacións que se prolongan cara ao sur e non cara ao leste. Iso é o que procuramos e o beneficio de Galicia, e non simplemente quedar ben cos xefes de Madrid, que é o que procura o señor Feijóo, independentemente de que iso coincida ou non cos intereses de Galicia. Por fin temos a ferramenta. Agora podemos traballar políticamente por unha Galicia mellor. Acabouse o tempo de queixarse e comezou o de actuar. Adiante, Converxencia.